Este número da nosa terra ten dúas características tamén fundamentales. Por unha parte, os temas social de portada, que cunha gran foto, que é unha das constantes, falar de aquí do alcoholismo, non? Un problema social. Pero, para min, se cadra o máis importante é unha entrevista a un homosexual. Non só é a primeira entrevista que se fai da prensa do Estado ao homosexual, senón que salga en portada. Este é un feito moi novedoso que tuvo en números seguintes pois tamén uns corolarios como que a nosa terra sexa o primeiro periódico en todo o Estado que saque un home nu en portada.